Eu teño a granxa e levo aquí desde os 9 anos e o meu traballo é, pois, entro polo de día e sale cando teño o peso ideal para o mercado. O mellor deste traballo é que ti mismo impós o horario e o peor, de lunes a lunes. É moi suxeto e tens que estar, sí ou sí. O traballo máis duro que fago é cando é de limpiar a nave. No meu sector, a discriminación da muller non nos perjudica. De feito, somos moitas mulleres propietarias das granxas.